A Deputación da Coruña comezará este mes as obras de construción dunha senda peonil na estrada de Aguiño a Carreira, o seu paso pola graña. As obras da nova senda que discorrerá en paralelo á estrada provincial 7306 acaban de ser asudicadas por 82.788 euros. A Deputación da Coruña vende a xudicar por 82.788 euros a construción dunha senda destinada a mellorar a seguridade vial dos peóns na estrada provincial 7306 de Aguiño a Carreira pola Graña, no Concello de Ribeira. Unha vez completado o proceso de licitación e asinado o contrato coa empresa sudicataria, o Servizo de Vías e Obras da Institución Provincial prevé comezar os traballos que contan cun prazo de execución de cinco meses nas vindeiras semanas, co que estarían rematados na primavera do 2018. A nova senda peonil discorrerá nun treito de arredor de 580 metros entre Cares e a Graña, onde enlazará con outra beira vía construída recentemente pola deputación e que conecta co lugar de Bisán. Para a súa construcción empregaránse materiais acordes coa contorna na que se sitúa. Actualmente conta cun pavimento de terra compactada que fai que se formen charcos que dificultan a circulación dos viandantes nunha estrada que conta cun intenso tráfico de vehículos, o que justifica a construción desta nova infraestructura co seto de mellorar a seguridade peonil. A nova senda construirase con aglomerado asfáltico, ampliando a zona de paso onde sexa posible para que os peóns poidan transitar sen riscos. O ancho mínimo será de 1,50 m. No tramo sinalado e contará con beiravías de ancho variable. Antes da construción da senda limparase a zona e demoleranse as soleiras existentes que dan pasos predios e viven das limítrofes. Posteriormente adaptaránse os portais entrada a Soares a nova rasante da senda peonil. O proxecto contempla ademais a construción dunha rede de trenase de pluviais con tubase de PVC. A Deputación da Coruña impulsa actualmente a través do Departamento de Vías e Obras a construción de 30 novos kilómetros de sendas en estradas provinciais de 17 concellos da provincia. Dendo inicio do actual mandato, o goberno presidido por Valentín González Formoso aprobou investimentos por importe de máis de 3 millóns e medio de euros para a creación de sendeiros que asuden a incrementar a seguridade vial dos peóns nas marxes da rede provincial de estradas. O objetivo do Departamento Provincial de Vías e Obras é acadar os 60 km de sendas ao final do mandato.